Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Benvidos unha vez máis a Sempre en Galicia, este programa neste día 14 de setembro, un día que está en Montevideo soleado, 13 grados, estupendo. En Santiago de Compostela, bueno, pois na capital de Galicia teñen 18 grados, está un pouco nublado. Acompáñanme hoxe as dúas anxelotas de Sempre en Galicia. Ana Loredo, que xa está saniña, por suposto. Sí, bons días. E tamén Francis, que está aquí a miña esquerda. Bons días. Hoxe temos música completa, como digo. Aí está, temos a banda completa, Vamos a empezar precisamente por esta Muiñeira de Mende, por Tanxugueiras. Namoreime da naranja, namoreime do limón, namoreime en ti, maniña, da túa conversación, ay, a la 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 la, ay, a la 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 la, ay, a la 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 la, ay, a la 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 la. Si has de salir a bailar, si has de salir, sale luego. Que yo no traigo la copla, el ala del sombrero. Ay, a la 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 la, ay, a la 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 la, ay, a la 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 la, ay, a la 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 la. Ay, le la le la le la, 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 ay, le la le la le la. O amor que ha de ser meu, ha de ter o cu de pau, a barriga de manteiga e as pernas de bacallau, ay, a la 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 la, ay, a la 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 la, ay, a la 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 la, ay, a la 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 la. Ay, le la le la le la, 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 ay, le la le la le la. Miña nai deme unha tunda, cara dunha peneira. Miña nai teña vergonza da xente que vende a feira. Ai, a la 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 la, ai, a la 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 la, ai, a la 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 la, ai, a la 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 la. Ai, le la le la le la, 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 ai, le la le la le la. A fuxida daquelas familias que sempre ocuparon o medio rural galego, é dicir, das aldeas, os lugares, alrededores das grandes ciudades máis urbanizadas, fai posible que aquel micromundo aldeán poida chegar a desaparecer física e culturalmente. Basta con ver na televisión as paredes desas casas esborralladas, tristes e con unha linguaxe fúnebre tan revelador que nos impón unha reflexión para facer un balance do que representou para Galicia eses agrupamentos de xentes que agora se derrumba porque nunca hubo un proxecto estatal para protexelas. Digámolo máis claro, as administracións sempre lle interesou cobrar rendas, foros, impostos ao consumo, sen dar nada a cambio, nin un simple consello ou orientación de cara ao mundo novo e progresista. Todo isto, irmáns, xenerou a emigración en masa
que os propios galegos asumiron irremediablemente. Pero todo isto vende moi antigo. Mesmo nos albores da doma e castración de Galicia, baixo o rigor do castigo sin liberdade en pobreza, como deixou escrito Zurita, o cronista dos Reixes Católicos. Pero, si ben a emigración foi unha enorme sangría, tamén evitou unha revolución campesiña como a que se dou en Cataluña, con menos pretexto das que se xustificaban en Galicia. Esa emigración que se alergou ata os anos 60 tamén tivo como dato unha urxencia ingresar diñeiro nas arcas do Estado e desintegrar a Galicia como comunidade con atributos propios, con unha propaganda en escolas e mesmo na igrexa contra o idioma propio da nosa terra. Non seas bruto, habla o idioma de Cervantes, solía decirse. Foi así como se creou unha doma aparentemente sin violencia e mantendo o mundo rural en desesperada miseria. Deste xeito, a nosa identidade deixaba de ser un estorbo para Madrid, aparecendo a figura nefasta e demoníaca do cacique, que se cargaba de nutrir vilas e ciudades carrapiña da aldeán, convertindo a vida do galego en un asuballo ilimitado. Por iso, as secuelas daquel pasado, non tan lenxano, impactou nese abandono que agora vemos nas nosas aldeas, en casas vacías e un caos na vida e nas tradicións labregas, que foron quenes gardaron con 7 chaves o noso idioma e quenes contribuíron ao ordenamento de Galicia como nación. Foi así, queridos ointes, como Galicia perdeu enerxía e batallas, pero non dignidade. Esa dignidade que nos fai capaces de restaurar e revitalizar o que sempre foi noso, a nosa terra, a nosa Galicia. Ai, galeguiños, porque estades tristes, que condanado vos aconteceu. Ai, galeguiños, porque estades tristes, que condanado vos aconteceu. Autonomía que caeu nun pozo e deu un suspiro e despois morreu. Autonomía que caeu nun pozo e deu un suspiro e despois morreu. Ai, meus amigos, tanto hai que oír, unha cousiña predicar e outra cousiña repartir, imos cantar, non chorar, imos non rir. Unha cousiña predicar e outra cousiña repartir, imos cantar, non chorar, imos non rir. Ai, galeguiños, que o que vos parecen os conselleiros que temos aquí. Ai, galeguiños, que o que vos parecen os conselleiros que temos aquí. Fanos ver blanco onde soy, e negro son un vos, artistas isto eu conto bello. Fanos ver blanco onde soy, e negro son un vos, artistas isto eu conto bello. Ai, meus amigos, tanto hai que oír, unha cousiña predicar e outra cousiña repartir, imos cantar, non chorar, imos non rir. Unha cousiña predicar e outra cousiña repartir, imos cantar, non chorar, imos non rir. Hai galeguiños que na nosa terra siguen vendendo máis de algún favor. Hai galeguiños que na nosa terra siguen vendendo máis de algún favor. Teñen un nome que a xente repite, unhos din cacique, outros din señor. Teñen un nome que
a xente repite unhos din, aquí que outros din, señor. Ai, meus amigos, tanto hai que oír. Unha cousiña predicar e outra cousiña repartir, imos cantar por non chorar, imos non rir. Unha cousiña predicar e outra cousiña repartir, imos cantar por non chorar, imos non rir. Unha cousiña predicar e outra cousiña repartir, imos cantar por non chorar, imos non rir. Unha cousiña predicar e outra cousiña. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, comentaba aquí que as miñas compañeiras que unha das grandes figuras máis notorias nese homenaxe levada a cabo o pasado día 5 na Sala Abad Ferreira con motivo do noso un novo aniversario de Sempre en Galicia, 75 anos de Sempre en Galicia. Está con nós por medio do teléfono e creo que con un pouquiño de a garganta un pouquiño molada a nosa rula cantareira, Cristina Fernández. Moi bons días, Cristina. Bos días, Toni, Maisana. Bueno, estou aquí feliz de haber participado nese maravilloso espectáculo. Queda raro que eu o diga porque eu tive en parte ali, pero foi moi bonito. E o primeiro que quero decir é agradecer ao Patronato da Cultura Galega e a Sempre en Galicia por invitarnos a estos xóvenes 75 anos. Cristina, andabas un pouco nervioso por o problema da garganta, non, ese día? Sí, sabes que eu nunca, pero moi pocas veces estou mal, non? Non me engripo, pero se ve que, bueno, tiven a mala suerte de estar, pero bueno, penso que igual meus poetas, que foi o que eu fixen ali, sobre todo Rosalía, Valle Inclán, Pondal, Cabanillas e incluso Federico García Lorca, todos eles me axudaron para poder salvar ese bochorno de ter mala garganta. A propósito de Valle Inclán, moito gustou ese poema musicalizado de Valle Inclán, ese balcón de pedra, ¿no? Realmente sí. Estupenda. Sí, góstame moitísimo. Sabes que o que me pasou con ese poema? A ver. Cando Washington musicalizou e me lo trajo, non podía cantalo, porque non sei que me pasaba, que choraba e choraba e choraba. Estivo nun cajón guardado moitísimo tempo, hasta que por fin dicen, non pode ser que eu non poda cantar isto. E bueno, logré cantarlo sin chorar, e bueno, me emociona moito. Eu non sou aquela nena que está naquel balcón, pero bueno, non sei, que me trajo algo de meus ancestros. Non sei. O secretario xeral de Migración, Antonio Rodríguez Miranda, que estaba ao meu lado cando estabas cantando, dice, pero que ben armada ese poema de Valle Inclán, diste. El conocía o poema, pero dice, nunca pensei que se lle pora dar esa volta musical que lle dou Washington Carrasco. Sí, tú sabes que dices que bueno, Washington musicaliza moitos tamén o poema de Federico Chove en Santiago, que chamase Madrigal a cidade de Santiago tamén, pero
Biches cando queda a poesía e a música como unha sola cousa, como se fora un abrazo. Penso que esa, a Casa Hidalga, como chamase, non sei, quedou tan redondita que quedou preciosa, non? Sempre engadimos en moitos espectáculos, porque non somente os galegos, senón a xente que non ten nada que ver co Galicia, bueno, gostalle moito. Eu quería dicirte que para mí foi un acerto poner as pandereteiras e cantareiras e algúns tamén gaiteros, non? Claro. No recebemento da xente. Mira que foi xente que non ten nada que ver cos galegos, claro, que gostoulle tanto ese recebemento, esa alegría, non, que transmitían esas. Por algo, este año a Real Academia Galega nombrou o Día das Letras Galegas a aquellas mulleres que lograron manter viva as cantigas e a poesía de tradición oral, non? É moi importante, eso pareceume un acerto, pero así, precioso. E logo ti, Toni, tamén teño que felicitarte porque estivo precioso la parte esa da radio, escoitar sempre a Manuel Meilán é unha emoción moi grande, non? Moi emocionante. Logo Lucía con esa xuventude, esa forza que ten, non? Que fixo cantar a todo o público. Eu penso que foi un espectáculo para mí inolvidable. Ahora non sei para a xente, penso que tamén, non? Víase perfectamente, Cristina, como a xente acompañando as túas cancións e as de Lucía, por suposto, se emocionaba, verdad? Posta en pé, hasta teño visto desde ali, desde o escenario, vaguas en algunha persoa porque recordáballe moitas cousas, non? Xente que non... Claro, xente que fai tempo que non vai a Galicia ou nunca foi. Ou nunca foi, sí, nunca volveu. Ti sabes que eu a veces cando fago espectáculos somente en galego, enteramente en galego, ven a xente e me dice, ai, que precioso el espectáculo, lloré todo el tiempo. Yo digo, pero qué precioso, dicen, y fíjate, lloran, pero bueno, es un llanto de no sé, de nostalgia, de saudade, de non sei. Un público realmente, Cristina, realmente atraído, máxico, de unha forma tremenda. Xente que, uruguayos como secretario e o ministro de Cultura, o ministro auxiliar de Cultura, en fin, xente que veu a felicitarnos, non polo feito dos 75 anos, que tamén, senón por esa actuación tan preciosa vosa, Que suerte, bueno, para min foi... Ti sabes que vou contar algo que nunca contei, creo, así por radio, que o primeiro disco que eu tiven na miña man meu, o fixen ali para sempre en Galicia, que foi Lela, a Lela da diáspora, viches que hai dous Lelas, eu teño gravadas dous, eu cantei a Lela da diáspora e Lucía cantou a Lela de Castelao, non? Que a Lela da diáspora é a que escribera Emilio Pita. Sí, Emilio Pita, claro, sí. Emilio Pita, bueno. E a música é unha cantiga moi coñecida galega. Bueno, e ti sabes que Couceiro, que tiven a sorte enorme de coñecer, por suposto, a Manuel Meilán, a toda a súa familia preciosa, e a Couceiro levoume a su laboratorio, porque él era químico, non? Sí. Entón, bueno, fui ali e gravei dun lado Lela, a Lela esta que eu quero moitísimo, a Lela da diáspora, e de outro lado unha canción de Xoan Rubia que foi un cantante que hoxe é médico, deixou un pouquiño a música, pero ás veces aparece, non, por ali, que se chamábase Meu Amor. O sea que o primeiro disco que eu tive nas miñas mans foi un disco que fixo sempre en Galicia.
E por iso meu agradecemento, bueno, meu pai que tamén estuvo, ti sabes, moi vinculado coa audición sempre, nos facía, tiñamos que levantarnos temprano para escoitar todos os domingos ás 9:30 da mañán, hoxe ás 9, isto sempre en Galicia, non? Falaches de Pedro Couceiro, que tamén era luthier, recordoche que un violín era del... luthier, sí, e tocaba o violín. Sí, un violín del sí. está na Sinfónica de Nueva York, creo, ou Sí, estaba exposto era un ser maravilloso. Era un ser maravilloso, sí. Moi serio, pero moi maravilloso, moi boa persoa. Sí, moi boa persoa. Bueno, o mesmo que Meilán, Crestar, foron os que eu coñecín, non? Claro. E logo, bueno, sempre en Galicia sigue esos pasos dos devanceiros con vostedes, que tamén é para felicitarlos. Cristina, que nos espera ahora de Washington Carrasco e Cristina Fernández? Bueno, mira, o 13 de novembro vamos a estar no Teatro Solís, que ben, facendo un espectáculo, bueno, como sempre o facemos, non moi ecléctico, pero bueno, ali vamos tamén a facer canciones galegas, porque ti sabes que eu sempre digo que son uruguaya, pero meus raíces son galegas e sempre teñen que estar ali presentes. Cando dixeches que era, Cristina? 13 de novembro, así que de aquí a lá vou a ir a... bueno, se nos vas a chamar antes, non? Que? Vas a avisarnos antes, non? Sí, por suposto. Cristina, quédame por decir unha cousa que me chamou moitísima atención no vosso espectáculo. Unha vez que terminou todo, os teus músicos viñeron a felicitarme. Un deles díxome, a verdad que quedei encantado de vir tocar hoxe a esta sala diante de tantos galegos e tantas persoas emocionadas desta maneira. Sí, meus músicos os teño medio galegos porque tamén cantan conmigo. Xa os tes medio galeguizados, non? Fíjate que son Vilandro, Nosetti, Ipuche, nada que ver cos galegos, pero tocan as cunchas, cantan conmigo, e gostanlle moitísimo participar. Bueno, que está facendo ahora Washington en cuanto ao tema musical? Bueno, estamos preparando musicando, preparando, musicando algúns poemas, e bueno, sempre traballando coa música. Ese 13 de novembro vai ser galego tamén, pero tamén en castelán, verdad? Sí, un pouco de todo, un poquinho. E tamén un pouco vai facer, mira, te lo digo a ti como primicia, que vamos a facer non en un homenaxe, pero un recordo aos compañeiros que xa non están. Te nombro algunos como Pepe Guerra, como Carvajal el Sabalero, como Roberto Darwin, como, bueno, Citarrosa, Biglietti, e tantos compañeiros de camiño. Biglietti que o trouxo aquí a Sempre en Galicia, teu pai, precisamente. Trouxo aquí a Sempre en Galicia, estivemos falando aquí con el hai moito tempo, por suposto. Sí, sabes que Biglietti Daniel. Fixen a traducción que me axudou moitísimo Carmen Lorenzo, a queridísima Carmen Lorenzo, axudoume a traducir Gurisito, que él me dicía, a mí sempre gostoume esa canción, non? Entón eu decía, puedo hacer la traducción, le decía yo a Biglietti. Ay, pero gurisito, ¿cómo puedes decir gurisito en gallego? Y él dice, pues que rechiño. Y le gustoulle tanto esa modalidad de tan pequeniño, ¿no? Entón, dixo, bueno, sí. E sabes que fixo? Aprendeu unha parte, eu enseñé unha parte de Gurisito en galego, e cando foi a Galicia cantou na primeiro que eu alá en Galicia, en Santiago creo que foi, diciendo, non, que era unha traducción que habíamos feito con Carmen e máis eu. Así que, bueno. Faime recordar que Alberto Candó tamén recitaba a Rosalía.
Sí, a túa poesía é hermosísima. A miña poesía, sí, aquela aceitando. Cristina, son cantantes que representan non só a música uruguaya, senón tamén a música rioplatense, verdad? Sí, sí, claro. Todos estes que vades homenaxear no voso festival. Sí, rioplatense e tamén latinoamericano. Latinoamericano, ¿no? claro. Somos tamén, formamos parte deste maravilloso lugar latinoamericano. Pois vamos ir dicindo a xente que o 13 de novembro, Ana xa está por sacar as entradas. E tamén sabes unha cousa, Sí. ¿no? Que é mi cumpleaños ese día. Caramba, pois felicidades adiantadas. Así que festejamos todo. Todo. Cumpleaños, bueno. Así que, bueno, estamos contentos. Que justamente, é un xoves, que justamente sexa meu cumpleaños. Bueno, Cristina, foi un placer falar contigo. O tempo é ouro, na Radio Máis. Dalle un abrazo a Washington. E, bueno, ese 13 de novembro alá terás a xente que te quere tanto. Ojalá que sí, que estén todos ali, acompañándonos. Claro que sí. Un pico grande, unha aperta forte. Igualmente, gracias. Igualmente, Cristina. Vamos a sentirte cantando. Bueno. Nobre armoniosa, fala de Breogán, fala boa de fortes e grandes sin rival. Ti nos eidos da Celtia e co tempo serás un lábaro sagrado que o triunfo guiará. Fala nobre armoniosa, fala de Breogán. Serás épica tuba e forte sin rival, que chamarás os fillos calo domiño están. Os vos fillos do luso, apartados irmáns, cos robustos acentos, grandes os chamarás. Verbo do gran Camoens, fala de Breogán. Veñas da Coruña, da Mabre, de Espexo, de falas graciosas e pasos lixeiros, deixa de Castela os duros acentos. Fala de Mediñas, fala de galego, fala de Mediñas, fala de galego. Cando é que vos sougo a patria esquecendo, falar esas duras palabras de ferro, non sei o que sufro, non sei o que peno. Fala de Mediñas, fala de galego, fala de Mediñas, fala de galego. Mais cando falades nos patrios acentos, envoltos no voso anxérico alento, parece que escoito un canto do ceo. Fala de Mediñas, fala de galego, fala de Mediñas, fala de galego, fala de galego, fala de Mediñas.
Bueno, vamos agora cas noticias que nos chegan dende Galicia, porque chegou o tempo para o cine galego, non, Francis? Así é, son 3 os filmes galegos incluídos na preelección para os premios Óscar: Sirat, Romería e Sorda. As 3 películas tratan sobre feitos reais. Sirat, de Oliver Laxe, trata sobre as raves marroquís. As raves son festas ilegais que soen organizarse en lugares abandonados ou en zonas rurais. A segunda película é Romería, de Carla Simón, que trata sobre a búsqueda da orixe paterna da protagonista en Vigo. E Sorda, de Eva Libertad, fala da discapacidade auditiva da irmá da directora do filme. Mais alá de que finalmente algún dos 3 filmes sexa ou non incluído na lista final para optar ao Óscar como mellor película internacional, o certo é que nos últimos tempos o cine galego está sendo recoñecido en varios festivais e países. Sen ir máis lonxe, no pasado mes de maio, Sirat e Romería participaron na sección oficial do Festival de Cine en Cannes, onde ambas tiveron moi boas críticas e Sirat obtivo un premio do xurado. Que ben, que ben. Festa de interés nacional, Ana. De interese turístico nacional. O Ministerio de Industria e Turismo vende declarar como festa de interese turístico nacional os Entroidos do Oriente Ourensán, que inclúe aos Entroidos de Manzaneda, de Vilariño de Conso e de Viana de Bolo. Trátase de 3 municipios limítrofes entre sí que teñen uns entroidos tradicionais con características similares que durante as celebracións fanse visitas e folións entre os povos. Con esta declaración recoñécense aos entroidos do Oriente Ourensán o seu carácter ancestral e os valores culturais que os seus veciños e veciñas mantiveron xeración tras xeración. Bueno, e sin salir de Ourense, que pasa en Veiga de Camba? En 1974 foi construído en Ourense o embalse das Portas, o máis alto de Galicia. A construción desta presa tivo como consecuencia a inundación do val no que se atopaba o pobo de Veigas de Camba. Os seus veciños foron trasladados a outros municipios e as augas cubriron o val. Pero os veciños expulsados non esqueceron o seu lugar. Cada primeiro domingo de setembro chega un centenar de veciños desde distintos municipios ata un punto sinalado por unha capela e un camposanto para venerar o seu patrón, San Martiño, visitar os seus mortos no camposanto e celebrar que o seu pobo Veigas de Camba, asolagado polas augas do embalse das Portas en 1974, segue vivo na súa memoria. Bueno, volvemos á capital de Galicia, a Santiago de Compostela, porque, claro, unha ciudad histórica. Os días 26 e 27 de setembro terá lugar no Instituto Rosalía de Castro en Santiago unhas xornadas de divulgación chamadas Compostela Histórica. A través da narración histórica centrada na historia de Galicia e do Camiño de Santiago, pretenden amosar unha visión distinta do noso pasado histórico. Hai moitos expositores, entre os que se atopan o escritor Pedro Feijó, a licenciada en Dereito Carmen Blanco Sanjurjo, que escribiu sobre as revoltas irmandiñas, a arqueóloga e antropóloga Lidia Merenciano, o director de Luar na Lubre, Bieito Romero, cuxo tema será a música celta, un modo de facer que nos marcou, entre moitos máis. Bueno, vamos a alegrar esta fermosísima mañán domingueira de Montevideo. Un tema musical realmente para mover as cadeiras. Tirei unha laranxiña, isto Ourense a Pontevedra. Tirei unha laranxiña, isto Ourense a Pontevedra. Adeus miña laranxiña, como te pos amarela, como te pos amarela. Ai la lelo, ai la lalo. Por debaixo da ponte vironche pasar as ternas María, viñas de lavar, viñas de lavar. A cara tamén
ponte da vía do tren, da vía do tren, do ferrocarril, por debaixo da ponte as pernas che vi. Miña naiciña, como miña nai ninguna. Miña naiciña, como miña nai ninguna. Que me quentou a cariña, coa caloriña da súa. Coa caloriña da súa, ai la lelo, ai la lalo. Por debaixo da ponte vironche pasar as pernas María, viñas de lavar, viñas de lavar. A cara tamén, por debaixo da ponte da vía do tren, da vía do tren, do por debaixo da ponte as pernas se vi. Tirei un limón a rolos, na tua porta parou. Tirei un limón a rolos, na tua porta parou. Se o limón quedou prendado, que fará que no tirou? Que fará que no tirou? Ai la lelo, ai la lalo. Tanta laranxa madura, tanto limón polo chan, tanta rapaza bonita, sen lle poder meter man, sen lle poder meter man, sen lle poder meter man. Tanta laranxa madura, tanto limón polo chan, tanta laranxa madura, tanto limón polo chan, tanta rapaza bonita, sen lle poder meter man, sen lle poder meter man, sen lle poder meter man. Tanta laranxa madura, tanto limón polo chan. Bueno, amigos, vamos a recorrer un pouco a nosa colectividade. Sí, hai unha charla informativa sobre a nacionalidade española e a Lei de Memoria Democrática que será o xoves 25 de setembro ás 17:30 horas, 5:30 da tarde, no Centro Cultural de España, Rincón 629. E tamén temos dúas convocatorias do consulado. Unha convocatoria que ten que ver con 3 plazas para persoal temporal no consulado na categoría de auxiliar. A información para esta convocatoria poden atopala na web do consulado no apartado Ofertas de Empleo. A web do consulado é www.exteriores.gov.es/consulados/Montevideo. A outra convocatoria é de unha praza, pero nesta oportunidade é para personal fijo, tamén na categoría auxiliar, e na mesma página web as informacións. Que ben, convendría repetir as plazas que gana isto. Son 3 plazas temporales para auxiliar e unha praza fija para auxiliar tamén. E a información na páxina do consulado www.exteriores.gov.es/consulados/Montevideo. Francis, que pasa polo patronato? Polo patronato temos que o 3 de outubro teremos unha actividade de contacontos, coloreando historias, como o título. E no mes de setembro, quizáis é posible que teñamos unha actividade sobre as viñetas de Castelao, pero aínda non temos a data. Bueno, temos sobre o aniversario temos unha cantidade de... Sobre o aniversario seguen chegando moitos saúdos aínda. En algún lado vin o saúdo do noso querido amigo Javier García, pero non sei en que sitio. Javier, gracias, Javier, gracias. Dime máis. Temos un saúdo de Blanca Sean. Felicitaciones al patronato, a Sempre en Galicia y a todos los organizadores. Tremendo espectáculo, de alto nivel,
Una energía impresionante, tanto de Lucía como de Cristina y del grupo de panderetas y baile recibiendo al público. Pasamos más de 2 horas de total disfrute y el público ovacionó a estos artistas de gran calidad artística y humana. Gracias por brindarnos esta maravilla de espectáculo por muchos años más. Qué bonito, Outra qué mensaxe, bonito. outra mensaxe, no encuentro adjetivos o palabras por lo de ayer. Decir gracias no alcanza. Emocionaron a mi familia y amigos, un regalo que no se borra. Marta González, muchísimas felicitaciones al patronato por la organización, impecable, emotivo. Disfrutamos mucho, por 100 años más, a la audición Sempre en Galicia. Muchísimas gracias. Felicitaciones a los organizadores del festejo. Fue una noche mágica. Qué bien. Susana de León, a Hombre. coordinadora de Contacontos, también mandó unos un mensaje. Otra vez, como en aquellas clases de Carmiña Lorenzo, me sentí gallega, sin ser siquiera descendiente. Arriba el patronato y arriba siempre en Galicia. La única pena que sentí es que no haya podido estar Ana Lorenzo. Ay. Bueno, espectáculo de excelente nivel. Excelentes y muy cercanas, Lucía y Cristina. Altísimo nivel artístico el de ellas. Angustias Revelo. Me sumo a las felicitaciones para todos los que trabajaron para darnos tan hermoso espectáculo. Hai algo máis? Estuvo, hai moitos máis. Estuvo hermoso todo, dinos tamén outra participante do festexo. Estuvo hermoso todo. Fuimos con mamá y una amiga y disfrutamos muchísimo del espectáculo. Felicitaciones a todos los que lo hicieron posible. Por 1000 primaveras más. Chanel Fernández, muy merecido homenaje para Siempre en Galicia. Felicitaciones para los que armaron esta hermosa celebración. A propia cantante Lucía Pérez puso nas nosas páxinas: que bonito foi todo, orgullo sempre de vos, gracias por tanto. Bueno, hai que decir... Temos máis. Bueno, Wilson veña, Areán veña. dixo: solo digo que me hacen venir lágrimas a mis ojos esta maravilla, siempre maravillosa Cristina junto al compañero Washington. Muchas gracias al patronato por esta belleza emocionante. Susana Hernandorena, dinos: Cristina, estás como pez en el agua, qué precioso. E Luz Corbillón, que di unha noite de moitas emocións. Parabéns a Toni de Seares e todos os colaboradores por moitos anos máis. Agradeceron tamén que se cantara a Rianxeira. Claro que sí. Agradeceron que se cantara É que a acompañar Rianxeira. a xente. La magia de la Galicia que amo, dixeron. Temos que dicir, compañeiras, que fixeronse presente no acto tamén o fillo de Meilán e máis a súa neta, que é todo un luxo para nós. Viñeron a saludarme, a neta na conocía, dixenlle que tiña que acercarse polo patronato por aquel amor que Meilán tiña polo noso que facer. Bueno, que máis temos? Hasta ahora nada máis música, ¿no? Nada máis recordar que, bueno, que está de atentos que lles daremos a data da actividades sobre as viñetas de Castelao, que é moi bonito. Vamos a anuncialo no seu día, ¿no? Sí. Claro que sí. Bueno, pues Miña Terra por Astaró. Que ten teu sol, que ten teu ceo azul, que ten teu ser que garda tanta luz, que tes no teu corazón, miña terra galega, que cando hai alba chega, síntome preso no teu esplendor. Quen foi o pintor que uniu co seu pincel toda unha cor verde sobre a tua pel? Quen dibujou as rías da tua paisaxe? Quen puso na tua liñaxe a vida errante do afiador? Soy a despois do crear o que ten esta terra que
Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Siguen chegando saúdos. Sí, Ariel García felicítanos por los 75 anos e di, como dijo Cristina Fernández, yo también escucho la audición desde niño junto a mi abuelo, que todos los domingos la sintonizaba y ahora se sumó mi esposa. Excelente fue la celebración en el Auditorio Bas Ferreira a la que asistimos los dos. Gracias. Gracias a ti, Ariel. Claro que sí, Ariel. Bueno, amigos, vostedes se acordan... Temos outro. A ver, veña. Outra mensaxe de Alicia Queiro. Felices 75 años siempre en Galicia, por muchos años más. Recuerdo desde niña escuchando este programa a mi abuelo y a mi padre, y siempre trato de escucharlo. Felicidades. Que ben. Bueno, decía ya antes, vostedes recordan cando se facía o radioteatro? Bueno, pois vamos a intentar emulalos. Vamos a intentar emulalos con esta obriña en galego que se titula Mareaxes tapiegos. É unha parte. Unha partiña. Non é a obra completa. E vamos entonces a elo. Celestino é un pescador que, aínda que está xubilado, sai moitas veces ao mar porque a situación económica non é boa e busca facer algún cartiño ca pesca. Ten unha muller que se chama Ruperta e un fillo, Juanín. Tamén anda moito pola casa Sinforosa, unha veciña moi faladora, que sempre está de palique. Juanín, pero cantas veces che no dito que te levantes. Oh, levo unha hora chamándote, e como se nada... Vaiche boa que se foi teu pai o mare aínda que un vello. Claro, con tanta discoteca, deitádevos as tantas e despois... Ruperta! Pasa, Sinforosa, pasa. Estouche berrando por Juanín para que se levante e non hai caso. Eu non sei que ten agora a xuventude no corpo, muller. Non sei que teñen. Pásame a min igual con Anita. Para deitarse nunca teñen prisa, pero para levantarse, claro. Como cando chegan a casa atopan a mesa posta, e aínda se queixan. Non me dicía o outro día que a xuventude non tiña medios para realizarse. Realizarse! Realízome eu abondo de arriba para baixo todo o día. Tes boa razón. Criámolos mal, Ruperta. Criámolos mal, démoslle moito, e agora non podemos enderezalos. Pero miña, mira que a todo cocho lle chega o seu San Martiño, ya lles chegará a eles tamén o seu. A verdade que eu a veces enfádome moito con Juanín, pero a verdade é que desde que acabou os estudos e ve que non atopa colocación, está moi desorientado o pobre. Está aburrido xa de buscar aquí e ali, e ás veces eu ben sei que lle dá vergonza estar vivindo a nosa costa. Un home con carreira, quen o diría hai uns anos? Tes razón, Ruperta, pero que lle queres, muller? Así está o mundo. Antes, un home con carreira era o amo do mundo, e agora xa ves. Vexo, sí, vexo que as cousas teñen poucas trazas de mellorar. Haberá que ter paciencia, que boa falta fai. Paciencia é o que nos queda. Ai, muller, cambiando de tema, baixarás hoxe a vila? Vouche para aló, agora mesmo, a ver se pillo unhas poucas navizas, porque o meu Miguel xa sabes que non pasa sen o caldo. Poderías, entón, traerme un paquete de garabanzos? Traio o que queiras.
Pois agradézocho. Mira que ando estes días cun dolor nas costas. Vou ter que ir ver o médico. Debeche ser polo moito traballo que tes. Tamén se queixa meu Miguel que non fai máis que mandarme á botica por aspirinas. Xa lle preguntei ao boticario cando poñía as aspirinas en oferta. Traballo sí, que enchedera. E a vellez sinforosa. A vellez que avisa que ven aí. Toma este diñeiro, anda, para que me compres os garabanzos. Eu vou seguir limpando un pouco a casa, porque estes días cheganme os veraneantes, non sabes? Alquilamos unha habitación a uns turistas franceses e quero preparar ben a casa para recibilos. É verdade, cando che veñen? Pois dun día para outro. Estou moi nervosa, porque é o primeiro ano que alquilamos. Se non fora polo mal que andamos de diñeiro, non metía a ninguén na casa, e menos a estranxeiros descoñecidos. Pero, que lle imos facer? Cala, que o mellor quedas moi contenta con eles. Han parar pouco na casa. Os franceses, xa sabes que son moi amigos de andar por fora todo o día. Ademais, un mes pasa rápido, anda. Xa veremos. En ese entre chega Celesto de pescar. Hola, Sinforosa. Hola, Celesto, que tal vos foi? Trouxeches algo da pesca? Nada, muller. Onte ainda topamos unha chea de calamares, pero hoxe, nada. Vaya, A nosa vida é así, Sinforosa. Nunca sabes se traerás algo ou non, pero igual hai que seguir. Un día sí e o outro tamén. Pobre porfiado saca mendrugo, xa o sabes. Sí, ti tes refráns para todo. Anda, Celesto, cambia a roupa que ves todo mollado. Eu tamén marcho, que non fago máis que falar e estou perdendo o tempo. Xa me di o meu Miguel que son unha paroleira. Ei volver a traerche os garabanzos, Ruperta. Adiós aos dous. Adiós, Sinforosa. Adiós, Sinforosa. Celesto, sabes o que estiven pensando? Que estou algo nervosa con isto dos veraneantes. Teño moito medo de que as cousas non saian ben. Pero, Ruperta, como non pensaches antes? Foches ti que decidiu alquilar unha habitación coa cobiza de sacar algún diñeiro? Non foi por cobiza, Celesto, foi por necesidade, que non é o mesmo. Se non fora por algo que ás veces sacas coa pesca, xa me dirás. E mentre Juanín non atopa traballo, é unha boca máis para manter. Pois agora xa está, muller. Demos a palabra e a miña palabra é unha firma, xa o sabes. Non é que queira volverme atrás, é que como é a primeira vez que alquilamos, que sei eu. Ademais, son franceses. Pero que máis dá que para nós que sexan franceses ou españoles, altos ou baixos, guapos ou feos? A ver, é un matrimonio e case seguro algún deles saberá falar castelán, e se non o saben é igual. Total, para decirlles onde teñen a habitación, podémolos entender por señas. E se non está o noso fillo que estudou francés no bachiller. Estiven pensando. Os matrimonios franceses dormirán xuntos ou separados? Dormirán como todo o mundo, digo eu. Escoita, verás, é que como a habitación ten 2 camas, quizáis que sexen mellor unha cama grande de matrimonio como a nosa, e poderíamos cambialas, digo eu. Eso sí que non, que as xunten se queren. Non lle des máis voltas á cabeza. O que tens que facerlle é berrar moito cando fales con eles, porque os franceses non berran como a nós. Cala a boca, anda. Vaite cambiar a roupa como che dixen, que estás todo mollado. Bueno, logo vou a sair un momentiño e a falar con o noso Manuel. Media hora máis tarde. Ruperta, estou aquí, xa estou de volta. Pasa, muller. Xa veño, pero o caso é que teño que volver a baixar porque trouxen os teus garabanzos, pero esquecín as navizas que era o que ia buscar para min. O que non ten memoria ten pernas, dicía meu avó. Eso xa. Toma, aquí tes os garabanzos e aquí tes o diñeiro que che sobrou. Ben pouco, Por certo, sabes quen veu de Madrid? Eu que sei, virían tantos? Non, muller, non digo turistas. Digo alguén de aquí, do noso pobo.
Veu Carmiña da Rapela, que xa sabes que levaba en Madrid 40 anos. E como está? Estáche moi ben. Algo máis bella, porque na capital tamén envellecen, claro. Pero dígoche que como sempre de faladora, e non perdeu a fala. Como ia a perder a fala? Se a perdese estaría muda. Non me entendiches, quero dicir que segue falando como a nós, que hai outros que van un mes para Asturias e xa veñen falando bable. E que agora está moi de moda o bable sinforosa. Ata queren ensinarlo nas escolas. Nas escolas que lles ensinen o que deben e se deixen de parvadas. Que o outro día veu o noso pequeno a casa e non sei que pregunta lle fixo ao pai deso do sexual, que o pai non sabía que contestarlle e dixo que yo estivera explicando o mestre. Sabes, Sinforosa, xa me tarda ver a Carmiña. Sempre fomos moi amigas. Ai, mi madriña, voume que teño que baixar outra vez ao pobo polas navizas que esquecín. E logo xa son as 12. Voume xa, ata logo. Ata logo, Sinforosa. En ese momento entre Celesto. Xa estou de volta, Ruperta. Nin te imaginas o que acabo de ver. Pois fala xa, que me tes curiosa. Estaba no Porto falando con Manuel e chegaron dúas mozas preguntando pola nosa casa con acento francés. E veñen para acó. Para min que son os veraneantes que estamos esperando. Dúas mozas? Dúas mozas, dis, Celesto? Dúas mozas? Non é un matrimonio que ven para casa? Son Sí. dúas mozas e francesas. Sí, vinas no Porto. Eu non quero dúas mulleres na casa. Non quero dúas mulleres e acabouse. Xa cho digo agora. Ou elas ou eu. Eu non entendo como pasou isto, pero bueno, ben pensado, que máis nos dá a nos que sexa un matrimonio ou dúas mozas? Daráche o mesmo a ti, que o mellor aínda te alegras. Ben o dicía meu avó, nunha casa tantas mulleres como fornos e abondan. Pois agora temos que recibila, Ruperta. Somos xente hospitalaria e non nos imos deixar a ningunha na rúa. Eu ouvinas falar no Porto e falan ben o castelán. Falen o que falen, eu non as quero na casa. Sabe Dios se serán dúas pendangas. Eu voume da casa, voume. Bueno, alá ti. Xa non sei o que digo. Fixémola boa. Xa me escalabraste o verán. Non se di escalabrar, dice desentabilizar. Dice miércoles. Non te preocupes máis, miña xolla. Como saímos de tantas, desta tamén imos a sair. Foi este, amigos, un anaquiño de unha obriña de teatro que, bueno, vale a pena escoitar e ler en algún momento. Non temos máis tempo, non? Non, xa, rematou o tempo. Non temos máis tempo. Bueno, pois hasta o domingo que ven. Hoxe estou coas dúas, a ver se para o próximo domingo tamén teño sorte de traelas. Hasta o domingo que ven. Ata o domingo. Ata o domingo. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.